Este relatorio parte dunha necesidade teórica do noso proxecto político que é, digamos, tratar de fornecer un corpus teórico a unha definición nacional de Galicia que rompa completamente, que cree completamente a tradición do nacionalismo marxista. En este sentido, o liberalismo ofrece unhas posibilidades teóricas moi potentes para, desde a base, partindo sempre da base da liberdade individual, poder tamén defender igualmente a liberdade nacional. O liberalismo asóciase en España, en xeral, interesada frecuentemente ao centralismo españolista. É verdade que a corrente mayoritaria do liberalismo español é fondamente centralista. Sin embargo, como vos dicía, o liberalismo ofrece un marco teórico moi potente a conexión entre liberdade individual e liberdade nacional. E compre que Conversación 21 aproveite esas posibilidades teóricas para demostrar que non se sostén desde un punto de vista liberal a visión daqueles que contrapoñen a liberdade individual a libre adscripción a un proxecto nacional. Algo que escutamos con frecuencia a liberais de partidos de ámbito estatal, tanto grandes partidos como partidos máis pequenos. Mises e Huerta de Soto son dous autores nos que me inspirei para desenvolver este relatorio. Os mesmos liberais centralistas que tanto admiran e mencionan estes dous autores ignoran, sin empacho, unha parte fundamental do seu pensamento, aquela referida ao nacionalismo liberal. Por tanto, isto é fundamental porque o que escutamos é fundamental con moita frecuencia aos liberais de partidos de ámbito estatal que te etiquetan de unha forma casi despectiva dicindo que ti es nacionalista. Tres son os principios do nacionalismo liberal: o principio da autodeterminación, a plena liberdade comercial entre nacións e a liberdade de inmigración e emigración. O principio da autodeterminación. Mises considera a liberdade nacional como unha extensión natural da liberdade individual, corolario necesario dos principios dos dereitos humanos. Non é algo contradictorio, como ás veces se nos pretende plantear, senón que é algo complementario, consustancial e que se enriquece mutuamente. No nacionalismo liberal non se parte de unhas características inmanentes da nación, porque eso sería un nacionalismo, como mencionan estes autores, de tipo imperialista ou de tipo socialista, onde hai unhas condicións dadas, alleas ao individuo, que son as que o individuo se ten que someter porque é desa nación. O nacionalismo liberal, a doutrina nacionalista, parte do individuo. Por lo tanto, temos que buscar alguna característica dentro dos individuos que nos permitan definir se aí existe unha nación ou non. E, ademais desa característica, e ademais dese elemento obxectivo, este elemento obxectivo non é suficiente se non está acompañado dunha vontade de ser, dunha vontade nacional. É dicir, pois, por exemplo, se digo, non, é que Cataluña ou Galicia é unha nación porque se fala galego. Non. Podemos definir que pode ser suxeito de dereitos nacionais, pero temos que preguntar aos cidadáns se baseados nese criterio objetivo que un número determinado de persoas falan unha lingua distinta neste territorio, pois isto sempre nos para definir, vamos a preguntar a estes deste territorio históricamente e na actualidade, que é importante, non é a historia, senón a actualidade, a definición, o sea, unha característica do individuo na actualidade, e con unha definición plenamente democrática, pois decidan en que sentido se quere autodeterminar. Conversación 21 é un partido galego, e non somos un partido galego, un ámbito galego por casualidade. Decidimos non ser un partido de ámbito pontevedrés, o partido fundouse en Tui, decidimos non ser un partido de ámbito tudense, decidimos ser un partido de ámbito galego. E somos un partido de ámbito galego por unha decisión voluntaria.
Somos un partido galego porque compartimos, ademais do noso pensamento liberal, a creencia de que Galicia é un suxeito de soberanía. É, sen dúbida, o que identifica a Galicia. O máis forza é a lingua. Isto non nos emparenta nin con nacionalismo historicista e esencialista, nin implica que acreditemos que os cidadáns que non falen galego teñan menos dereitos de ningún tipo. A liberdade comercial entre nacións. As fronteiras pechadas e o proteccionismo levan a autarquía e a autarquía conduce á pobreza. Ninguna zona xeográfica dispón da totalidade dos recursos para manter unha economía moderna. Nese sentido, a tradición liberal é moi amiga das nacións pequenas, porque as nacións pequenas son aquelas que se ven forzadas a abrirse e a buscar recursos no exterior a través do comercio. Por lo tanto, é moito, o liberalismo é unha ferramenta teórica fantástica para un partido dunha pequena nación sen Estado, como é o noso caso, non? Porque nos fornece un marco teórico potentísimo para justificar a bondade da existencia dunha nación pequena e sen Estado, como é o caso de Galicia. As nacións proteccionistas ven xa abocadas á guerra o propósito de expandir os seus territorios para poder acceder aos recursos que non posúen, mediante o uso da violencia. Conforme unha nación se encontra escrita a un Estado máis pequeno, máis difícil de resultar impor o proteccionismo centralista segador de conflitos bélicos. Por exemplo, un detalle que nos vemos. España é o Estado con peor nivel de dominio de linguas estranxeiras de toda a Unión Europea, os 27 Estados. Isto é debido a que hai un nacionalismo proteccionista e lingüístico, no ámbito lingüístico, que dice, no, que non somos España é a pera limonera e como españoles vai por todo o mundo e nós non temos necesidade de saber outro idioma. Ese nacionalismo proteccionista, neste caso no ámbito lingüístico, é o que fai que sexamos o Estado con peor nivel de linguas estranxeiras de toda a Unión Europea. Por lo tanto, unha vez máis, o liberalismo a unha nación pequena que ten un discurso diferenciado e un contradiscurso en relación a este discurso de non somos moi fortes, moi grandes e non nos fai falta nada máis, pois é o caso de conversancia de vida. E por último, a liberdade de inmigración e emigración. Isto é unha liberdade total de movimentos, pero non unha liberdade total de permanencia. Vamos a ver se son capaz de explicarlo. A liberdade total de movimentos ten que estar baseada no sometemento aos principios xerais de dereito, con particular importancia os principios de propiedade. É dicir, nos podemos, se Galicia fose un Estado, e como en 1921 mandásemos en Galicia, nos nunca impediríamos que ninguén entrase en Galicia. O que sí poderíamos impedir con respecto aos dereitos de propiedade é que alguén montase un campamento no Obradoiro. Porque dicir, non, en Galicia non teño onde quedarme e vou ocupar a praza do Obradoiro. Ou vou ocupar o campo de non sei que. É dicir, poden vir e despois poden quedarse sempre que teñen un patrocinador ou unha forma de quedarse. É dicir, a liberdade total de movimentos, pero sempre con respecto aos dereitos de propiedade. O Estado non debe colocar fronteiras, é dicir, calquera pode entrar, pero tampouco debe crear imáns artificiais, como falta de respecto aos dereitos de propiedade ou atracción por beneficios do estado do bienestar. É dicir, o que tampouco debemos é crear imáns no que en un momento determinado pasa algo moi dramático, non? Por exemplo, os inmigrantes africanos, moitos, como sabedes, pasan mulleres embarazadas, porque hai un incentivo para parir aquí, porque digamos, o estado de bienestar español vailles dar eso. Nin imáns, nin fronteiras. En resumo, calquera persoa con patrocinador ou medios para estar no país debe permanecer con absoluta liberdade. Os problemas máis visibles aos que dá lugar á inmigración son entre a súa orixe na falta dunha clara definición dos dereitos de propiedade implicados, polos que aqueles que chegan causan costes externos aos que están, o que termina derivando en brotes de xenofobia ou racismo. Nada más.